Imos a dar comezo xa a conferencia para non podemos esperar as persoas que xa están aquí dende antes das 8. E entón nada, facemos unha presentación que para facela simplemente o que fixen foi acudir á página web de Ignacio e ali vedes que é filósofo, profesor, crítico de arte e cine, xestor cultural e eu diría que un verdadeiro humanista, un intelectual. Entre as súas publicacións están algunas das que están aquí sobre a mesa e que está aí follas novas con posibilidade de adquirilas e outros máis. Entonces, lembrar que o último dos libros publicados é Fontes Coriano, publicado en 2015. Depois está Sociedade de Barbarie, La depresión informativa de sujetos, Influencialismo e indiferencia, Votos de riqueza, La multitud del consumo y el silencio de resistencia, La sexualidad de sus sombras, Crítica de la razón sexual, La explotación de los cuerpos, 13 ocasiones, referido máis ben á arte e estética, Alén da Fenda, por un absoluto sensible, publicado en 1994. Este libro que temos aquí, Roxe de Seves, que xa sabedes que é un libro que responde a un retiro de Ignacio de 1000 días no Laurel, nos anos 80, que se publicou no ano 2001, creo que foi, en Noitarenga, a editorial de Emilio Araújo, e que posteriormente, no ano 2011, a reeditou a Fundación Luis Seoane. Tamén ten justamente o prólogo dos Eidos, da súa traducción ao castelán, en relación a Noboneira, igual que a coordinación dun libro que se chamou Neste silencio, alrededor dun xo Noboneira, que tamén publicara Noitarenga. A parte de libros, pois xa vos imaginades, hai publicacións colectivas, artigos, libros de artista. Xa vos comentaba antes que era crítico de arte e, polo tanto, traballa moito esa faceta e o CECAC publicou algún destos libros de arte, tamén ten textos para catálogo e, ademais, puso o catálogo normal, nas conferencias, a dirección e organización de cursos en diferentes lugares. Eu vía que, por exemplo, na página aparecía que o ano 2015, justamente, en México, non? É dicir, que non é un home que se quede aquí. Está claro que non se queda en Galicia porque está vivindo en Madrid, pero que tampouco se queda en Europa. Mirando en internet encontraba cousas como esta, non? Como é un dos máis lúcidos pensadores actuais e varias veces aparece filósofo compostelán. Entón, eu creo que justamente por estas dúas frases non é unha ocurrencia teros aquí. É un home de Compostela, é un filósofo reconhecido en moitos lugares e que sería unha pena que nós realmente non tiveramos noticia dele en primeira persona. Entón, por eso o Ateneo está contento realmente de terlo traído e de que nos poida falar. Eu personalmente coñecía os cursos que ele impartiu en algún curso, un pequeno curso, impartiu no Ateneo de Pontevedra, outras intervencións e mesas justamente convocadas polo Ateneo de Pontevedra, e en las que sempre tivo unha intervención moi lúcida e moi especial. Entonces, pareceme que ainda que con medo que temos sempre as charlas de filosofía, por aquilo de que poden ser moi duras, pois nos atrevemos a que realmente viñera e que intentara facernos algo o máis divulgativo posible. Digo por la serie do Ateneo, porque xa que hai muitísima profesora e profesora de filosofía. Vos tedes que perdonarnos, pero bueno, aí estará xogando ele entre uns e os outros e algo fará. Entón, nada, xa lle damos a palabra e ao final tenemos un coloquio para aclarar as cosas que non entendamos, vale? Moitas gracias por asistir como esta noite. Gracias a Pilar e ao Ateneo por este atrevimento de traerme aquí, sobre todo que a idea de que explique alguna cousa clara de filosofía, que non é fácil, porque ademais teño fama de espexo e mesmo en familia, o sea que non é fácil que hoxe que Pastilla poda falar así cariño, en galego, en castelán. Vou intentar... A verdad que, cando me falou Pilar desto, por máis que insistía na realidade, lógicamente, da exposición, pois pensei, bueno, toda a charla que daría en Chicago, en Moscú, en París, con un lixeiro cambio de registro, de linguaxe, claro, porque, bueno, os problemas son moi parecidos. O problema é que aquí o agua, o outro nivel,
realmente os problemas son parecidos, a situación da filosofía e os problemas que se podría ocupar se parecen moito a fin daquela parte. Eu non penso ademais que en Santiago ou en Madrid ou en Barcelona estemos a peor nivel que en outros sitios. Por lo tanto, intentaré falar non en desesperanto, pero se vedes que falo en arameo ou en desesperanto, temos o coloquio para que me vedes toda a caña que queirades. Falarei máis ou menos media hora, proxectarei despois un pequeno vídeo de Lois Patiño de 1 minuto que ten algo que ver co que vou dicir, xa digo, vos suplico que no coloquio non vos cabedes, senón non hai forma de... Bueno, a primeira idea é moi sencilla, por lo menos para o mundo moderno. No mundo moderno nunca se fixo filosofía con estilos moi distintos como non fora a partires dunha fenda no presente, de abrir unha fenda no presente, de criticar o presente. Por que? Bueno, posiblemente isto sempre foi así xa na Edad Media, pero no mundo moderno é así, ten que ser así, porque como o presente está tan pechado, sempre tan organizado, tan estructurado, non hai forma de facer filosofía, como non sexa facendo un adorno de fin de semana que non sexa a través dunha fenda do presente, de abrir unha crisis do presente. Entendendo a filosofía como outras cousas, a arte, por exemplo, é un produto das crisis do presente, un produto dos buratos, das fendas que hai no presente. Se o presente funciona perfectamente, se a normalidade que unha das obsesións modernas funciona perfectamente, non hai nada que facer, nada de dicir, nin filosofía que non sexa unha patraña, nin arte que non sexa un mero bastante burdo adorno, unha cousa que funciona automáticamente. Quero dicir que se deixamos a economía, casi a religión da economía e todo o que está asociado a ela, a gobernanza do presente, non hai nada que pasa. Os restos, homens de letras, as mulleres de letras, son os adornos para fin de semana que entreteñen a xente pouco máis. Non é esa a miña idea da filosofía, mas ben penso con unha frase preciosa de Deleuze, nun prólogo a un libro sobre Heidegger, penso, dicía que a función da filosofía era entristecer. Algún alumno se sonría con isto, pero é moi sencilla. A función da filosofía é entristecer no sentido que é deprimir as pretensións históricas do presente, sempre bastante imperiales, bastante totalitarias. Bueno, imperiales, deixímoslo aí. Se iso non se consigue, se o pensamento, a filosofía non consigue rebaixar as liñas de pretensión epistémica, sapiencial, etc. do presente, pues, verdadeiramente non hai ningún burato para colar nada, ningún concepto novo, ninguna idea nova. Por eso non é mala idea, estás tocando algo, o lenguaxe de Kant, a idea de que hai que imitar o alcance da historia para que a vida e as súas manifestacións, a arte, a filosofía, a religión, se queredes, poda ter algún lugar medio serio nas nosas vidas, non de mero adorno, non de mero ornamento dunha vida que estaría regulada xa pola seguridade económica ou se queredes, sociolóxica ou así. Despois, dentro desto, teño que dicir que o papel da erudición filosófica, o que se chama a filosofía académica ou a erudición filosófica ou a filosofía de raigambre básicamente universitaria, sempre foi moi escaso nesta tarefa de abrir fendas no presente e meter aí conceptos novos. Porque sempre que hai un filósofo, mesmo Kant, o clásico Kant, menos clásico do que parece, todos, prácticamente todos, Kierkegaard, Nietzsche, Hegel, sempre hai algún concepto que, digamos, fere, degrada a pretensión histórica de gobernar para introducir aí a noción de algo, o concepto de algo, a experiencia de algo que non podemos controlarnos. E que a filosofía sexa, digamos, perfectamente laica, que quizás casi o caso de Martin Heidegger ou de Deleuze ou de Kant, sempre hai un concepto que é bastante impertinente para as pretensións sociais de poder. Por exemplo, é bastante curioso como a erudición filosófica universitaria, por exemplo, ignora constantemente en Kant, como venerable, ignora o que ele chama numérico, que é unha dimensión do real que non cadra dentro das nosas redes de control. O numérico é algo que hai que pensar, pero non se pode ver.
e algo que está fora do campo da ciencia, fora do campo do alcance do control social e político, e, sen embargo, insistía Kant que sin eso non hai vida humana posible, que non sexa miserable. E me parece que esta idea ven de atrás e sigue sendo válida neste presente. Quero dicir que hai que poñer en pé sempre un concepto que roza o incomprensible, difícilmente didáctico, que pon un límite ao alcance da pretensión histórica. Especialmente estresante no mundo contemporáneo. O mesmo Wittgenstein, non citarei demasiados nomes, que algunos podemos citar, o mesmo Wittgenstein que pasou durante moito tempo por un dos adalides da mentalidade positivista, ten moitas frases, conceptos que rozan o místico, digamos. Por exemplo, a mesma idea de que hai cousas que non se poden dicir, que non se poden coñecer, e, sen embargo, hai que mostrar, hai que pensar. A mesma idea esa está no Tractatus, bastante impertinente, e está no bordo do que, digamos, a media social pode tolerar, nun artista ou nun pensador. Sempre hai, xa digo, unha parexa de conceptos ou un concepto que funciona a contra daquel filósofo que se precie, xente moi distinta. Os filósofos non somos como o resto da xente, nos peleamos por unha minucia e hai no mesmo século XX hai un curioso silencio entre uns e outros. Wittgenstein non cita a Heidegger non cita a Wittgenstein, Deleuze non cita Ortega e Unamuno se pelexan, etc. En fin, pero con todo sempre hai un concepto que está no bordo do que podemos pensar, do que podemos coñecer. E sin iso non hai filosofía. Haberá química, haberá música de baile, que está moi ben, haberá biología, pero filosofía non. E posiblemente arte e religión tampouco. Pensar, para a filosofía, pensar sempre foi algo parecido a desde o punto de vista da filosofía, pensar sempre foi algo parecido a un fenómeno de bordo que está nos límites do social. Por iso, a filosofía, pois, con máis frecuencia da que pensamos, foi feita por intrusos. Xente que viviu cousas dificilmente confesables, como non sexa a través do rodeo dunha obra filosófica, unha obra artística, unha obra ensaística, experiencias bastante traumáticas que están fora ou no bordo do que chamamos bienestar, control social, normalización, etc., dende aí se pensa. E se non ocorre eso, que quizás é un accidente que non debía ocurrir, pero a veces ocurre, pois non pode haber nin pensamento, nin arte, nin prácticamente nada que desborde os marcos da normalidade. Incluso eu penso que cando hai ciencia no sentido verdadeiramente subversivo, nun Heisenberg, nun Schrödinger, etc., sempre hai algo desto. Hai unha experiencia dificilmente confesable e conceptos dificilmente didácticos e que bordean o noso nivel de tolerancia intelectual. Pensade, por exemplo, no principio de indeterminación de Heisenberg e cousas parecidas no século XX que non están máis afastadas do noso sentido como un medio social que moitos conceptos de filosofía. Intrusos, decía. Intrusos porque é normal que a filosofía, que é unha disciplina, digamos, que se debe ocupar do conxunto da experiencia humana, a diferencia das ciencias que abarcan un sector máis ou menos parcial, normal que a filosofía poda ser feita por xente que ven de fora e que ten que pensar cousas que se non as pensa son totalmente destructivas. Tal forma as experiencias que se non son pensadas resultan letales para o ser humano. E así que no século XX, e antes, Leibniz, Descartes, Spinoza, non son o mellor Descartes, sí, pero Leibniz e Spinoza non son filósofos de formación, xente que ven de fora, diplomáticos, militares, científicos, e que asalta a filosofía. En no século XX algo parecido, Virilium, o filósofo, Han, o filósofo de origen coreano, ten un origen distinto, Corea, a enxeñería, o mundo do aceiro, etc. E moitos nomes claves no mundo moderno, que o máis rotundo sexa Nietzsche, un tipo, en principio, non destinado á filosofía, pero dentro do campo da filoloxía, ou a experiencia coas linguas mortas e non mortas, asalta a filosofía con un éxito bastante espectacular.
Por que? Porque o intruso, o que ven de fora, o estranxeiro, e quizás a filosofía sempre é un diálogo como un estranxeiro que está por medio, o estranxeiro é o que pode falar libremente. E o resto estamos ou acomodados ou apresados por a rutina da máquina na que estamos, profesional, académica, universitaria. Por iso xa digo que no campo da filosofía, igual que no campo da literatura, é moi normal que teña que vir alguén de fora que apenas fala o noso idioma para decir algo novo. Estes tempos tan rápidos, tan virais, onde cada vez máis casi en calquer campo que importa o impacto, o efecto masivo dunha idea, dunha imaxe, etc. Estes tempos están un pouco doados para o lento, para o ser lento que somos. Son tempos onde non só a filosofía está en perigo a mesma vida. A mesma vida no que ten de intransferible cada vida. Está en perigo, desde logo, a relación dos seres humanos do noso mundo occidental co real. Con todo o que, xa veremos despois, o real tende espectral, tende dificilmente asimilable a un concepto claro, ordenado. Está en perigo non só a filosofía, non só a arte, sino tamén un montón de vivencias, percepcións que sempre rozaron as beiras do social e as beiras si queredes, exagerando un pouco no meu estilo, da sociedade como policía de control, da sociedade como vigilancia para que todos sepamos o que hai que dicir e o que non, o que se pode pensar e o que non. Penso que todo isto está en peligro, por exemplo, por culpa da nosa velocidade viral, está en peligro pararse, sentir e pensar por conta propia. Isto incluso ocorre na mesma filosofía. Hai pouca xente no campo da filosofía que se atreva a fazer isto. Pensar por conta propia é unha cosa un pouco arcaica, un pouco primaria. Dá que pensar, claro, quen é este, como se atreve este para pensar por conta propia, sin falar a través de outros, sin pasar o que pensa a través da criba dos outros, etc. E, sen embargo, se non hai algo desto, non hai nada. Nada que non sexa aburrimento, ou reciclado do mesmo, etc. Fixados, por exemplo, como no noso tempo, dun xeito que non é facilmente comparable a outros tempos, todo o que sexa pararse a pensar, quero dicir, desconectar a conexión constante, está cada día peor visto. Nun tempo me ocupei de como, hasta que punto, a nosa histeria co tabaco, e eu non fumo, tiña algo que ver con a nosa histeria coa parada. Pero pensade, para despois para o propio, unha sola película de terror que non teña que ver coa parada, co terror da parada. O feito de que a un se apague, as conexións se apaguen e de repente fulanito ou menganita se quede solo aí, onde sexa. Todas as películas de terror me parece que ten moito que ver con a interrupción das conexións. E, sen embargo, sen esa interrupción, sin unha especie de caída no real, sin cobertura, non hai nada. Ningún home pode ter unha idea nova sobre algo importante. Sencillamente porque o que fai, si todo funciona, é repetir consignas, repetir logo sobre a anorexia, ou sobre a depresión, ou sobre o fracaso escolar, ou sobre o que sexa, ou sobre a política. Temos un problema co silencio, e coa parada, e coa desconexión, dentro da nosa revisión da circulación constante, da conexión constante, que fai difícil que entre nós, saindo de nós, ocurran cousas. Se escoite algo, se diga algo, e haxa obras no sentido forte de filosofía, de arte, etc. Casi todas as disciplinas clásicas, digamos, son especies en perigo de extinción, en certo modo, penso eu, por culpa este complot social para que non entre nada polas fendas, e non haxa fendas. Pensade como, por exemplo, nestes tempos ocupamos o tempo. Non deixamos que o tempo fale, non deixamos que teñamos tempos mortos, espacios mortos. Pero claro, sin eso, que se pode escoitar que sexa novo? Sin eso, que se pode vivir que sexa algo novo? A filosofía sempre viviu deso, dos espacios mortos, do demo dos espacios mortos. Incluso a filosofía, cando era cristiana religiosa, do demo dos tempos mortos, de experiencias difícilmente transmisibles, e xa digo, cando eso está en peligro, tamén está en peligro a produción filosófica ou artística conseguinte. Pensando unha cousa, que tamén é unha proposta que
queda para que despois me batades un pouco no debate. Pensade que, o sea, isto da materia, aparte do que dixo sobre a materia, toda a física posterior a Einstein, este achegamento da materia algo bastante espectral na física de Heisenberg, Schrödinger, etc. Este achegamento da materia algo discontinuo, impredecible, con un grado alto de incertidumbre, etc. Aparte dos avances de puntos semiclandestinos da ciencia do século XX, pensade unha cuestión moi sencilla. O tema da trascendencia, outro día, o autor de un tipo encantador de 28 anos, deste vídeo e de outros vídeos estupendos que despois vos contarei, decía un pouco para defenderse. Proxectou isto en Madrid e outras cousas, e ante unha pregunta ele decía, bueno, a ver, que claro, a mí do divino me costa falar, pero bueno, digamos que a trascendencia no registro mínimo é algo que ven do noso amor a morte, por tanto, é normal que sexamos laicos ou religiosos, que haxa no arte, no pensamento, unha especie de aspiración á trascendencia, porque, bueno, o real está cargado de unha cousa moi grave, que a condición mortal é normal que os humanos, que non somos, ao mellor, a especie máis forte, teñamos vías de escape frente a isto. Unha delas sería o tema da trascendencia. Pero hai outra forma de verlo, e iso que o decía moi ben Lois, e o decía con moita honestidade, e é que a trascendencia é simplemente a conciencia de que aquí e agora, nesta mesma sala, o que hai non é susceptible de coñecer de cargo raro. O que hai non ten nada que ver coa transparencia. Agora non se podía facer bastantes fotos desta sala, aparentemente inocente, aparentemente ordenada, aparentemente normal, bastantes fotos inquietantes, polo aspecto da xente, polo aspecto da sala, polas luces, polas miradas, polas non miradas. No real hai algo terrible, dende logo polo feito de que é mortal. E isto non se pode encarar con simple pensamento positivo ou estrictamente racionalista. E a trascendencia vende aí. A trascendencia, en pensadores laicos e non laicos, con un nome ou con outro, vendo o feito de que nunca sabemos o que hai no que temos en frente. Ni siquiera sabemos o que hai dentro de nós. Temos un montón de cousas dentro de nós, atávicas, orgánicas, danzas antigas que non coñecemos, que tardan moito en sair. Todo isto é o que constitúe un conxunto bastante espectral que está dende sempre cagando a materia. A filosofía vende isto, a religión vende isto e a arte vende isto. Vendo puro e simple efecto de que, polo menos para os humanos, o real non é abarcable de forma estrictamente racional, de forma estrictamente positiva, de forma estrictamente conceptual. E a mesma ciencia, xa digo, podríamos ir despois no debate alguna cuestión, dixo cousas bastante asombrosas sobre isto. Bastante sempre, dende logo do século XX. Ocurre, sin embargo, que por este terror que nos causa o real no mundo moderno, e eu penso que neste punto, tamén queda para o debate, penso que neste punto quizáis as culturas externas son superiores que nós, porque este medo non o teñen así estructurado. O medo que causa no mundo moderno occidental, o real, é o que produce esta paixón constante pola cobertura, pola circulación constante, pola apoiatura constante en logos, en emblemas, en etiquetas, por este imperio bastante abrasivo da publicidade do viral, para que por ningún lado se cole o demo do real. Xa dicía no 44, con Hitler vivo, Adorno, un libro do que, en certo modo, despois se arrepentiu, Teodoro Adorno, na Ética da Administración, xa dicía que, falaba dende Los Ángeles, en California, que o funcionamento da maquinaria cultural norteamericana estaba disposta para que entre xornada laboral e xornada laboral no home non se colase nada que tuvera que ver co bello demo da terra, co bello demo real, co bello demo do chan, é dicir, unha organización totalitaria e democrática ao tempo que impedía que fóramos tocados por ningún virus terminal, digamos. Sin embargo, xa digo, sin isto non pode haber filosofía, nin arte, nin amor, penso, nin mesmo odio,
nin case relación, nin comunidade. Que comunidade pode haber cando o real está excluído? Que tipo de comunidade? Hai pactos, hai sociedade, hai partidos políticos, hai articulacións, pero comunidade onde non se decida outro carné, donde é parte de nós polo feito de ser mortal. Me explico, que tipo de comunidade pode haber cando o espectral que está no miollo do real está excluído? Fijadevos que se mencionou en algún sitio, despois si queres vos digo algún libro, fijadevos que un aspecto fundamental da crisis actual é a crisis da presencia, a crisis do encontro, a crisis da comunidade. É dificilísimo, non é tan difícil que haxa nun sitio ou noutro 60 persoas. É moi difícil que despois haxa articulación de ideas libres e novas entre nós. É difícil o encontro. Hai exemplos patéticos de hasta que punto a crisis da presente é un aspecto medular da crisis actual. Por exemplo, os novos e non tan novos quedan para estar a cabo de 3 minutos falando en outra dirección para o seu móvil. Por exemplo, se dá unha roda de prensa e asombrosamente, cando fala fulanita, os outros están consultando o seu móvil falando de non sei quen. É dicir que hai unha especie de autismo en relación ao inmediato, á presencia real, que dá lugar a veces a situacións extremadamente cómicas, en todo tipo de ámbitos, nas aulas, fora das aulas, tomando cañas cos amigos, en actos públicos. Penso que hai unha crisis moi seria da presencia real no Occidente e penso que esta crisis, que tamén é unha crisis de pensamento, é unha crisis de creación artística que ten que ver co descrédito do físico. Fixadevos que fuximos constantemente do físico ao químico, ou do químico ao electrónico. Que hai no físico para que nos dé tanto medo? Por que este descrédito do físico, do contacto, do tacto, da palabra, de tocar os corpos, de enfrentarse ao semblante dun corpo? Non penso que sexa nada inocente aquel picado das actividades físicas, excepto as especializadas, do contacto físico entre a xente. De certo xeito, a lógica que ven inclúe unha combinación de illamento e conexión que exclúen de certa maneira o contacto físico, a presencia. Porque a presencia, fijademos que é algo bastante extraño. A mí a presencia física aquí, oírme falar eu, pois ten algo de deporte de riesgo. Por qué? Porque no programa fixado non está moi claro o que teño que decir, o que vou a decir. Non está moi claro o efecto. A presencia ten algo espantosamente impredecible. A presencia dos corpos no mesmo espacio. E penso que hai unha nova timidez de presencia real asociada a, digamos, a elevación do nivel tecnolóxico que fai as cidades e a nosa vida social a veces extremadamente previsible e extremadamente aburrida. E fai que cousas que foron dende sempre patrimonio da humanidade, filosofía e arte incluídas, algo ben, en certo modo, cada día máis escaso. Hai, por tanto, digamos, unha especie de droga das facilidades, drogadicción das facilidades, difícil de curar, porque o especialista está como ti, bastante enganchado a elas, as facilidades forman parte dos tópicos da época, ten que ser fácil, todo ten que fluir, pero claro, este tipo de conexión ás facilidades, todo o negocio das tecnoloxías máis ou menos inteiras, non se explicaría sin esta oferta metafísica, digamos, todo a oferta das facilidades, de feito, non desactiva para as cousas que teñen que vir de fundamento. Afectivas, perceptivas, corporais, médicas, non desactivan porque desactivan as tecnoloxías elementales que tiñamos por debaixo de toda o andamiaxe de prótesis que nos cubre. Hai unha especie de sociodependencia
pegada á tecnodependencia que fai que sexa moi difícil hoxe en día que alguén se atreva a estar a solas con algo, a pensar a solas con algo. Hai un terror en ese sentido a marginalidade, a quedar solo. Hai un fantasma da soledade novo, de certo xeito, que dificulta moito que o campo da literatura, ou da poesía, ou do cine, ou da filosofía, ou mesmo da religión, non sexa un campo demasiado ordenado para repeticións algo abusivas e algo aburridas. Fixademos que mesmo o que, con razón, chamamos, desexamos e adoramos como alternativo, boa parte do alternativo pode caer facilmente baixa a sospeita de lo que, bueno, é parte da circulación. En vez de ser A e B ou C, pero ten a función básica de que todo circule. Que en vez de quedarnos co PP, nos juntemos co Podemos, ou en vez de escoitar a Madonna, escoitemos a Amy Winehouse, pero poucas opcións das nosas, musicais, políticas, filosóficas, sociais, etc., son con frecuencia outra cousa que unha forma máis ou menos narcisista de situarnos frente ás opcións maioritarias, onde dentro delas as opcións minoritarias son unha estupenda reserva india, pero para que todo siga circulando. E, sen embargo, baixo todo eso, incluso as minorías recoñecidas e establecidas, o real con frecuencia sigue fora. Eso que nos dá medo. Que significa pensar? Sen embargo, eu vou rematando que le deixei un montón de cosas por medio. Que significa pensar? Pois pensar supoño que significa estar aberto aos traumas, ou ter a fortuna de telos. Todo o que non teña un origen traumático, que destino ten? Que non sexa xa previsto de antemano, que non estexa, que non apareza xa en pantalla. Todo o que non teña algo que ver co choque co imprevisto, co trauma do imprevisto, que pode xerar, a parte de tedio, ou outra pantalla, ou outra entrega comercial, que non está mal, pero o problema é que unha humanidade como a nosa quizáis teña as dúas maus no campo da circulación perpetua. As dúas maus, os dous hemisferios cerebrais, no campo das alternativas que se suceden constantemente, sin que ninguén se atreva, no campo da política me parece que é así, no campo da filosofía é máis así do que debía, no campo da arte tamén é máis así do que debía, sin que ninguén se atreva a deixarse caer no de modo real desconectando un minuto, dous ou tres da conexión perpetua do estrés que nos protexe do real, do estrés, porque o estrés, a velocidade de circulación é a gran pantalla que nos protexe do real, a gran pared. Nesta época da caída dos muros é o gran muro que nos protexe do real, un muro flexible, proteico. Fixademos que facemos minutos de silencio controlados, escenificados, grupais, pero o silencio de feito está prohibido. Pensade que tipo de signo hai aí. O silencio está prohibido. Pensade que, por exemplo, na vida urbana prácticamente non hai ni unha sola das figuras da espera silenciosa, xa non digamos o tabaco, a espera telefónica, a espera do metro en Madrid, etc., que non este adornada, acompañada, coberta con imágenes, tonadillas musicais, noticias, informaciones, etc. Temos un pánico cerval ao que de silencioso hai no real, ao que de espectral hai no real, ao que de escuro hai no real, e iso, de certo xeito, penso, fai a esta cultura, a nosa, inferior ás outras culturas que andan por aí. O medo que yo tengo ás culturas externas é moi anterior ao terrorismo islámico. É un medo porque incluímos certa superioridade do atrasado na relación con aquilo que non pode deixar de ser o chando humano, que é o real. Para rematar xo unha idea, temos dúas maus, e unha non ten por que entender o que fai a outra. Iso é unha cosa antiga da Biblia,
que penso que podíamos retomar. Un amado sempre ten que estar nas tonterías do social. E aí, además, debemos ser finos con ese amado, escolliendo, igual un home que outro dentro dun partido político, igual unha música que outra, igual un programa de televisión que outro, unha cadena que outra. Un amado na orde máis ou menos totalizante do social. Pero a outra, o outro hemisferio cerebral, ten que tocar de vez en cando todo ese chan arcaico que nunca deixa máis vai a cambiar, que nos asusta. E todo o que non sexa ter un amado deste tipo é, en certo modo, entrar nunha vía metastásica, onde a proliferación de formas, a proliferación de imaxes, non leva máis que a algo monstruoso, máis ou menos canceríxeno, porque lle falta o chan, porque lle falta o rego de sangue, porque lle falta o real, todo o que no real nos asusta. Penso que estuvemos sempre preparados para ter un amado no que un tal Duchamp falaba, nomeaba como infraleve, aquilo que está a un paso do invisible. Por exemplo, decía Duchamp, o espacio que hai entre o meu pantalón e a miña perna. Por exemplo, o pequeno bafo de humedade ou sombra que queda no espelho unha vez que me retiro. O infraleve, que está a piques de ser imperceptible. Sempre tuvemos unha tecnoloxía para eso, e penso que de certo xillo estamos a piques de perdela, e sempre tuvemos, por suposto, unha tecnoloxía para un diario social e público. Pero isto está garantizado, a visibilidade está garantizada. O que está en peligro é outro. E penso que, sin o invisible que latexa no real, somos unha cultura que ten un destino bastante catastrófico. Pode ser que a nosa constante previsión de catástrofes externas, o cambio climático, o fundamentalismo islámico, en fin, mil peligros por mes, 1000 amenazas mortais por mes, sexa unha gran tapadera para ocultar o desastre que xa está nos, o desastre que somos nos. Os poño para rematar un minuto de Lois Patiño, de aquel día onde falou da trascendencia como unha cuidado da morte, eu falaría da trascendencia como unha boa relación coa morte, que tamén está aquí. Os poño este minuto e despois pasamos a dispararnos a Creo recordar que Lois explicaba que este minuto que grabou Lois Patiño no Atlas marroquí de forma casual, falouse nunha cartera, vendo un partido abaixo, e pareceu encantador o momento, clandestino, aqueles humanos non podían sentir que estaban sendo observados, era un pouco a maxia do que ocurre cando non pasa nada, neste sitio non pasa nada, o partido de fútbol é un partido, seres humanos que non se saben observados, seres humanos que non se saben recoñecidos, que non están no campo da visibilidade. Tamén dixo Lois ese día que me foi unha idea interesante, como nos mirará a terra? Como nos mirará o paisaxe que nos de vez en cando miramos, ou cada día miramos menos? Como pensará de nosa terra? E fixáramos, xa remato con isto, que cando vin en Madrid por segunda vez, cando vin en Madrid con él, en ese momento me chamou a miña filla, foi un desastre este minuto, que comen os guanacos, pero cando vin en Madrid na casa,
se me asemellou a estas montañas peladas un pouco ao perfil onde se estrellou hai un ano a mí de German Wings, recordades? Que hai na terra que nos atraia tanto? Non sería mellor aprender a caer para que a caída sexa menos catastrófica? O dixo aquí, pero conto con vosotros para que mellor tomas. Moitas gracias.